Na costa, na do Vicedo, vai estar o principal centro de produción de semente de bivalvos de Galicia. Del sairán as crías para repoboar os bancos marisqueiros de toda a comunidade. Estas son as sementes de ameixa que axudarán a repoboar os bancos marisqueiros. A Xunta destina case 23 millóns á recuperación dos bancos afectados polos temporais. Volver a plantar, por iso son estas sementes, conseguir que canto antes se recuperen todos esos bancos en todas as zonas de Galicia onde foron dañadas e que volvan a supoñer riqueza para a xente que as apaña, para a xente que as comercializa. Estas instalacións do Vicedo teñen capacidade para criar cada ano máis de 3 millóns de unidades de ameixas e outras especies. Que a pesca e o marisqueo siga sendo unha das nosas fontes de riqueza e de orgullo. Non se entendería a Galicia sin o seu marisco, unha das cousas que máis nos recoñece fora. O criadoiro vai compaxinar a produción de semente coa investigación mariña, co obxectivo de conseguir un sector marisqueiro máis competitivo.